Que tal, señoras e señores? Son as 6:30 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia. Como cada tarde estamos no a voltas co prato. Sí, sabes por que choveu tanto en Santiago? Sabes por qué? Porque ti, que estás na casa, non nos seguías. 13.095 persoas e ti que estás na casa non nos seguías e provocaches inundacións. Iso non está ben, 13.095, Estamos a 5 dos 13.100. Por favor, seguídenos, @voltas co prato, que aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano e que cociñan. Que cociñan quen? Atención, que vou a outra cámara. Que cociñan, buah, os auténticos animais dos fogóns. Que pasen, por favor. Chamámolos ou nos chamamos? Sí? Xulio Mato, Xoán Cameixeiras, un aplauso para eles. Hello, how are you? E aquí estemos, International, chegando dende Vila García, donde dixo, ven en camiseta corta porque dixo que en Vila García había 15 ou 16 grados, non? 16,5 grados. Marcaba o coche, non vai salir do garaxe. Porque estaba no garaxe. Cando salín, vindo pa aquí, porque a toira 16,5 grados. En serio? En serio, joder. Eu en Santiago digo que de De verdade. todas formas, eu son galego, En Santiago con 5 sí, seguro. E en 16 Santiago con 5, pensei que cayó a ceo, Do frío? No, pola chuvia. Por la mañá a primeira hora. Eso foi moito, Agora, cando chovía E agora tamén, sí. Bueno, en Silleda que tal? Chove, sí, tamén chovía. Chovía moito. E aire... É que parece que estamos en Galicia. Sí, verdad. Sona Galicia, escoitas en Galicia, verdad. É moito aire, é demasiado molla aire. como en Galicia. É demasiado aire hasta para aire. No, escoitade, porque imos escoitar a unha persoa que ven, dunha casa de comidas, dun bar de comidas. Sí, esta sabe, Esta non é cousa calquera. A ver que nos trae Mariluz de Roupar en Xermade. Son Mariluz de Gato Rodríguez, son de Roupar, do Bar Petróleo, fundo Bar Petróleo. E, bueno, vou vos dicir como fai huevos de lentejas. Faigos de varias maneiras, a veces botolles rabos e morros, bacon, chorizo, zanahoria. E pataca tamén, lle boto unha pataquilla. Como fan estes cociñeiros, se me gusta ou non me gusta, a ver como soportan. Veña, un saludo a todos os meus clientes. Muy bien. Sí, señor. E así. E atención, porque Mariluz dicía máis ben o título do programa Bo nas tellas, como hoxe. Pois para un día frío e chuvioso, fai lentellas. Sí. Como vamos a facer, Joanqui? Lentellas. Moi ben. Pero como vai Mira, ser? vou facer como a miña casa, unha aposta segura. Teñen moito éxito, cada 15 días caen. E máis, de que non faga moito frío, solen caer cada 15 días. A mí tamén me pasa, E con rapaces e demais, mira. Botolle chourizo, fago unhas lentellas con costela e chourizo. Vale. E un pouquiño de brécol, meto unhas ramiñas de brécol ao final, 5 minutos antes. Eso non é tan habitual. Que lle dá un sabor impresionante. Medes a salsiña da lentella polo medio do brécol, e de verdade, o día adorades o brécol con esta receita. Bueno, ti metes chourizo, costela e demais, e o brécol para quedar ben, non? Para a conciencia, Para limpar. No, que está rica. Para depurar despois do Nadal. Claro. Xulio Mato, como van ser as túas lentellas? Pois as mías son conciencia pura, porque non teñen nada de carne. En serio? De verdade, son para limpar. Ti vas facer algo san de verdade? San de verdade, unhas lentellas viúvas. Vale, porque non teñen... Porque non teñen... No, de verdade, chamase así. Vale. Chamase así, de feito, atentos, por acaso. Chámase lentellas viúvas, vale? Elevan bastante verdura metida na lentella mentras coce, que despois sacamos para triturar, e despois un refritiño con máis verdura aínda. Ajá. E ti dirás, que lentellas máis tristes? Bueno. Xulio, digo, non, cañatas. Tes que dicir- Non son tristes, porque vamos a facer un refritiño moi chulo, un poquinho especiado, con pemento doce moído, con un poquinho de curry, e despois vamos a facer unha vinagreta con estas maravillas. Esas maravillas que Que pican, son as non? piparras, sí, Uf. pero vamos botar unha sola moi picadiña para darlle un toque así ácido que lle vai super ben a E as lentella. maravillas que se estaban vendo na casa e ti moviches como a sempre as cousas. Porque que, pues, Ahora tate quieto aí. Aí estás perfecto, aí. Non te movas, estate quieto aí. Moi ben, Que lentellas máis ricas se van. Xa verás, as piparras, xa verás. Buah, que pasada. Señoras, señores, cociñamos lentellas, no voltas co prato, marchamos con que marchou, con Xoanqui. Veña, imos con Xoanqui Meixeiras. Avanti fondo. Que tal?
A ver. Fondo de aceite de oliva. Prende aí, prende aí. Prendemos, A tope. aí o temos. No. Epa, quieto. Dolleu. Aí está. Aí está, o nome. listo. Moi ben. Mira, Xan Camixeres que vai facer unhas super en lentellas. Anacos, é importante Que van levar que? decirlle... Costela. Costela. O carniceiro que nos corte o longo. E ademais, pedimos o corte de costela, o corte de prancha. Ves, que é o fino. E debe faise moito antes, é moito máis doado de comer despois no prato ca culler e demais. Para. Eso é porque se cociña antes a costela. En 40 minutos está feito. Vais a cociñar exactamente igual, pero sí que é certo, é máis agradable despois para a boca, porque quedan os anacos. Non é o mesmo un ameixón que unha meixiña onde podes traballar Unha con ela. meixeiras. Pois aquí, ou unha meixeira. Moi ben. Bueno, mira, Espera, teño unha pregunta que facerche. Dime. A ti, máis a Xulia, aos dous, porque eu teño sempre un debate coa miña parella que é o de poñer a remollo as lentellas. bueno, se queres cacelas antes, pones a remollo, pero eu prácticamente nunca poño a remollo. Porque nunca apoio. Facer pans Sí que é igual. certo, fans igual, o que pasa é que leva un poquinho máis de tempo. Na máis. Eu as teño feitas en 40-50 minutos, esta parrina pequeniña está feita. Non precisa nada máis. Pero se as deixamos cocendo... Se as temos deixamos máis a tempo, remollo- se as deixamos cocendo Sí. sin estar a remollo, temos máis tempo para estar xuntos a miña parella máis eu. Home, abrir o viñito e demais, home que se fajan a lume baixo. Mira, está. cañotas, arrancamos esta teliña que teñen a costela, Vale. ves? É moi importante, porque así tamén queda moito máis agradable, vale, para a boca. Vale. Eso, eliminas fora. Que non hai moitas... Que non todo o mundo lle quita, Home, aquí é que ademais si non vais a notar, sabes? Sí. E aquí nos queda moito mellor, mira o corte que ten, moito máis fino. Por que non lle quitamos o oso? O oso é o que lle dá a sabor. E además despois hai outra cousa, se o coces ben, se fai ben, despois xa o oso prácticamente sai só. E que vai sair, Xa vai ser- efectivamente. Moi ben. E ora Moi ben. a dourar ben douradiñas. Unha vez que teña isto dourado, Ajá. o que vou facer é vou dourar o chourizo, Tamén. que o teño aquí, sí. E o vou retirar as dúas cousas, a costela e máis o chourizo. Moi ben. Vou meter as verduras, fago un sofrito e cando teña ben feito o sofrito, volto outra vez a costela. O chourizo non, vai ao final co brécol. Atención á xente da brócoli. casa, Chamádenos, por favor, 664-483-419. Ese é o teléfono da Voltas co Prato que podedes chamar para o que queirades. Se queredes falar con nós sobre o que queirades, aí está o teléfono da Voltas co Prato. E recordade que repartimos cartiños, como sempre, 50 euros dunha vez e 50 doutra na televisión de Se Bon as Tellas, toma lentellas. É así. Vamos con Xulio Mato. Pa, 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 pa. É que me encantan as lentellas, Estou feliz, contento, porque me encantan as lentellas. De feito, eu sei que ti és un gran artista facendo lentellas na casa. Eu gustame moito pintar o techo con eles. Sí. Sí. No, eso é A certo. cociña inteira. Eso é certo. Eu coas lentellas non teño problema ningún. No, Me elas encantan. contigo sí. Elas comigo sí. Que igual ás veces, pum. Bueno, mira. Sí, Non é a primeira vez É o que que me pasa pasa. cando abres o robot de cociña antes del tempo. E de feito, de eso hai un documento gráfico e todo, Sí, sí. Hai un documento gráfico, sí, Bueno, sí. mira, lentellas. Teño aquí 350 gramos de lentellas, vale? Esto vai dar Xa os para metiches. 4 persoas. Sí, claro. Ti tamén ti remollo. No, eu non remollei. No, non na remollo, Vale. O resto de legumes sí, pero a lentella non. Pero bueno, sí que é certo que dixo Xoanqui, se estes a remollo un par de horas antes, pues igual en 30-35 minutos... Un par de horas, ni siquiera fai falta No, de antes. non fai falta de víspera, no. Un par de horas, en media hora, 35 minutos estarían feitas. Pero non se Esto- apretas esas 2 horas. Isto é certo. Sí, eso é certo, É que acabo de ganar unha batalla. Elo. Entendes? Pero Bueno, sí, pero non é necesario poñelas a remollo, porque cocen igual. Por eso. Non é como outras legumes que se non tes que andar asustando, triplicas ou cuadruplicas o precio de cocción, vale? Mira, apio, tomate, zanahoria e unha cebola, todo inteiro, vale? Moi ben. E agora que por este outro lado vou facer un refritillo como che dixen con máis verdura. Allo, cebola e allo porro. Moi ben. Eu creo que Entón, podemos chamar a nosa convidada xa para que vaya vendo o que ten aquí Xulio Mato, máis Xoan que Meixeira. Símola chamar que pase, por favor, Mariluz de Xermado. Un aplauso para ela. Hola, Mariluz. Arrímate aquí a nós. Que tal, como estás? Muy bien. A ver, quero que me contes se ti eres unha muller de lentellas ou non. Sí, teño feito moitas lentellas. De todas formas, non era eu a cociñeira. É que acabas de dicilo como, sí, bueno, pero non me gustan moito, ou sí? Non era a cociñeira, eu era a que estaba na barra. Xo sei, pero gustan as lentellas Sí, ou non? sí. Vale. Ai, que se che escoita un pouco mal. Casi todo. Sei que se che escoita... No, espera. Agora ao mellor sí. A ver agora. Fala agora. A ver, ahora. Agora escoitase mellor, compañeiros.
Ves, é que tiña virado para baixo, entón... Claro, iso, Bueno, mira. e ten cuidado ca cadea tamén, a ver se Isto lle vai vale andar. que dá gusto, eh? Verdad? Ah, que que sí. sí. Bueno, Xulio, contalle entón como vai ser o Bueno, tema, como vai ser a Eu xa vin situación. que as túas eran moito máis... Moito máis complicadas, potentes, vai, moito pues, sí, máis máis completas. fuerte. Pero bueno, estas van a estar moi ricas, porque mira, aquí teño varias verduras, tomate, apio, zanahoria e cebola. Non lle vou meter carne hoxe. Hoxe Vale, vamos- e sobre todo para diferenciarme de... Para que das de sexa Santi distinto. tamén, para que sean diferentes. E aquí teño máis verduriña, allo porro, allo e cebola. Que vamos a facer un refritiño que é o que despois lle vai dar o toque tamén a aquelas lentellas. Moi ben. Vale, vou nas aromatizar con un poquinho de curry para darlle así un toquiño exótico e despois vou facer, que non cho dixen antes, cañotas, un pan de allo para acompañar. Gústanme. Ves, porque Sabes que o os pan de allo- picatostes sempre van moi Moi ben. ben. Entón, dámoslle un poquinho, un puntiño máis a ese picatoste e facemos un pan de allo. Moi ben, é que a mí o pan de allo é unha cousa que... Mariluz, que me gusta moito. O sea, son A mí bastante tamén. fan. Eu tamén Son bastante son- fan, Eu sí, tamén, sí. Sí, sí. O allo en todo me gusta. Ves? Si gusta cho allo en todo, sí. todo. Perfecto. Pois carga yo allo, Vamos Xulio, ben. carga yo Doble, allo. vai levar doble xa. Bueno, esta é a proposta de Xulio Mato, que ademais vai levar tamén unhas piparras, non? Aí ao final, Voy a teño facer, que dicir, sí, teño porque a que mí dicir. gusta moito botarlle así un toquiño... Hai xente que lle bota un chorro de vinagre incluso. As lentellas, pois en vez de botarlle o chorro de vinagre, vamos a facer unha vinagreta así divertida. Moi ben, Mariluz, vamos marchar con Xoan, que vouche pedir que metes por dentro colar, porque se está tocando no... Ah, está tocando no micro, mete por dentro, si podes. Aí está. Ah, bueno, cara atrás. Ben va. Hola, Mariluz, ¿qué tal? Aí está. Ponte por Mira. aquí, porque Xoan que sí que lle trae carne. Estou dándolle un pouquiño de sabor a este aceite. Non o vou pasar máis o chourizo, porque senón desgrasa moitísimo. E agora temos o aceitiño para Temos o meter aceitiño, aquí a ou verdura. comúnmente chamado a graxa. Para meterlle a verdura moi picadiña, que como facemos a salsa. Buah. Isto ten que rustrir moitísimo. Ben rustridiño. Rostrir e pochar, ou solo rostrir. A ver, E despois pochamos con isto, que é o Xoan, que tomate. quero dicirlle imos unha cousa á apagar xente da isto, casa. Espera un segundo. All right. Teño que dicir que nós prometemos que despois do Nadal íamos facer receitas que sexan un pouco boas para depurar e demais. Pero Xoan que colouse nos hoxe. Entón, Xoan que dalle igual. Xoan que dalle igual. Xoan que- Sí, sí. Aceite de oliva. Eso- Sí, sí. Aproveita, son de aproveitamento, hombre. Sí, de aproveitamento sí, pero para limpar... Como para limpar? Para limpar a nevera, é para limpar a nevera. Estame preguntando se lle pensas meter un tú tamén. No, hoxe non. Hoxe non, hoxe non. É a única que prácticamente. Este está riquísimo, despois chorades. No, no, vai estar bo, eso seguro. Esos son unhas receitas da oficina, Xole moi ben, xole moi ben, Nun traballador. Vale. Un Mariluz, pouquinho de loureiro e, por suposto, un pouquinho de allo, que non falte. Mariluz, tesme que dicir cal das dúas levarías ti para roupar, para xermade, Un chisquillo ou de sal. se levas as dúas, ou se prefires agardar a despois, a máis tarde. Ai, prefiero guardar a ver, opinar, que así, así de vista. Pero non hai ningún que che chame máis a atención. Home, seguro que en roupar tería máis éxito a da carne, seguro. Verdad? Eu tamén o penso, Vale, pois voute mandar á zona de sufridores, despois chamámoste, vale? Moi ben. Veña, un Veña, aplauso cociñas. para ela que está con nós con a volta ao prato da Televisión de Galicia. Ben de Xermade. Hoxe cociñamos lentellas, ese legume que se che desfai na boca e que és capaz de gastar toda a rosca de pan mollando facendo sopas. É así. Hai unha morea de tipos de lentellas con cores tan variadas como amarelo, vermello, verde, marrón ou negro. Están todas riquísimas e cada unha é diferente. Arriscade e probade outras que non sexan a pardinas. Xa veredes, cun bo chourizo e touciño mesmo mesturadas con arroz, cocidas con vexetais ou simplemente fervidas para ensaladas, posibilidades as que queirades. Un dato curioso. En Italia, en vez de uvas, os italianos reciben o ano comendo lentellas, unha tradición que, ademais de sorte, asegura unha boa digestión, é así. Nestes días de frío sentan de maravilla. Animádevos a probar e a facelas como Xulio, lentellas viúvas, ou como as de Xoan, que con costela e brócoli. E xa nos contaredes o voso éxito, como sempre, en donde? Sí. Onde están os 13.095, que teñen que ser 13.100 ao remate deste programa, Por favor, que me marchou a luz 5 horas do piso por culpa de algún que non nos seguiu en Instagram. Ou de algunha. Así que, por favor, non me fajades isto outra vez, Xoan Camixeiras. Opa, Que pasou? Berreiche moito. No, home, non, estou acostumbrado. É que, como di Roberto sempre, para ser presentador da Galega hai que berrar. Hai que darlle Se non tralla, berras, vai. non vale. Home, claro, como aprendiche? Ole. Bueno, vai pouquinho a pouco, vale? E agora, bueno, nada, metei a pataca que aguanto os 40 minutos, a cenoria que tamén aguanto os 40 minutos, e evidentemente a lentella. Que, como podes ver, querida parella miña, non están a remollo. Non están a remollo, vai a facer igual e vai quedar brandiñas. Mira, ahora... Ti xoga, cañotas.
No, é que é verdade. Que tal é o sofá? É verdade. Que tal é o sofá? E a Para xogar carne, a que Play, tamén, maravilloso. con todos os seus xugos, que tamén rematan en facerse, Ala. nesos 40 minutos, a costela que antes marcamos. Moi ben. Imos coa pregunta de concurso para a xente que está na casa e que nos sigue en Instagram. Os que non nos siguen non poden participar. É broma, sí que podedes. Veña, vamos alá. Que carne se utiliza Xoanqui Ameixeiras hoxe nas súas lentellas? Xoanqui Chourizo costela. levantouse, me cando dixen Xoanqui, mira. Xoanqui, Chourizo costela. non funciona así. 664-483419, chamade a voltas co prato, temos 50 euriños en xogo, así que decideme as dúas carnes que utiliza Xoanqui Ameixeiras. Chourizo costela. Moi ben, moi ben. Como vas? Como sigue a túa receita? Esto traballa solo. Ah, vale. Ves, pollo brécoles o que Cubrimos con caldiño Caldo de qué? De polo, carne ou verdura. vale calquera. A elexir o que ti queiras. Queres ser máis saludable, bótalle verdura xa tamén lá. Total, se lle meteu o chourizo a costela. Que máis dá? Que máis dá? Pois aí está o chup-chup de Xoanqui Ameixeiras. Deixamos cocer e nos últimos minutos, os últimos 4 minutos, que se fai o brócoli, Sí. metemos o brócoli e o chourizo, tapamos 4 minutos máis e listo para comer. Vale, isto que ten que estar canto tempo? Sí, va, Sí. unos 40 minutos aproximadamente. 40 minutos, maxia televisiva. Veña, imos con Xulio Mato. Mira, chegar a Xulio Mato tamén é máxico. A ver se... Espera, 1, 2, 3. Aquí está. Xulio Bueno, Mato. mira, a mí xa me pasou a miña hora, vale? Marcho, marcho. No, a hora de cocción das lentillas xa están cocidas, a pataca está cocida tamén. Hola. E aquí teño as verduras que separei. Mira, todas as que cocemos, É verdade, es que Están cocemos todas aí, antes a maiores. claro, Vale. botámoslle bastante caldo tamén, porque isto que vamos a facer é trituralo. Porque vai ser un que... Vai ser un es pesante. Moi ben, Vale. moi ben. E vas Pero facer non é- unha non- amalgama. Claro, a palabra é amalgama. Sí, eso E vai non ser é- unha e non hai que amalgama. encaixala en todos os lados tampouco, eh? Vale. Me levalo facendo ti 600 programas. Sí, bueno, por eso, pero eu sei cando metelo. Entendes? Eso é unha amalgama, tío. Bueno, escoita, vai ser unha amalgama despois. Vamos a baixar un pouco aí. Mira, e agora vouche... Me deixe usar a palabra. Sí, home, sí. Mira. Que prefires, que triture ou que faga o refrito primeiro? Venga, fai o refrito. Venga, vamos a facer o refrito. Veña. Mira, vamos a apartar do lume para que non se nos queme o pemento doce, vale? Sacámoslo do lume e que facemos? Botámoslle un chisquiño de aceite aquí para Vale. baixar a temperatura Pouquiño aceite, non moito. e un tampouco. pouquiño de caldo, vale? Ah, vale. Vale, entón con isto xa baixamos a temperatura non suficiente se vai queimar para que o non se nos pemento queime doce. o pemento doce, vale? Entón Moi botamos pemento doce moído, Ole. vale? Vamos a botar un pouquiño máis. E aí Ole. vamos a botar tamén un toquiño de curry. Curry. Pensei que era cúrcuma, claro. Un toquiño de Curry. curry. Non Corre, moitísimo corre, para que non nos solape todo. Entón agora É que isto. o curry se te pasas, como ten un sabor tan característico, Claro. tan invasivo, non? Entón isto agora Te que facemos pasas, é Mira, xa como ule. Claro. Xa o loco. Poñémolo o lume baixiño, como ten un poquinho de caldo, non se nos vai queimar. E mentres o que vamos facer é triturar isto. Imos facer a amalgama espesante. Aí está. A amalgama espesante de Xulio Mato. Mira. Que, sí ou non? Claro, Mira, sí. como lle gusta. Ten cuidado que se che bota por arriba, No, vale, xa está, ves? Mira que rápido. É claro, hai que ter un vaso batedor para eso. No, o cunha... Xa, pero un vaso batedor vai moi ben. Cunha batidora. Mira, vamos a botar parte aí e parte aquí. Vale, para que nos axude a levantar todo o que temos aí, por se temos algo agarrado da verdura. Vale. Entón, agora sí, eso é, moi Mira, ben. ves? Aí estamos. Oh, que maravilla, cañotas. E con esta É cullera eu que mesturo aquí. xa sabes que entre os meus propósitos do 2025 está cociñar neste programa. Buah, eso non é un propósito, eso é unha promesa que fixeche. unha promesa, sí. Mira, vamos botar todo aí. Que pensas, cociñar sin ensuciarte aquí? No, manchoume, non é coña. Bueno, que pasada, pobre. Mira, tens que poñer un mandil. Cando veñas aquí, hai que poñer un mandil para ti. Pero eu non podo estar presentando con mandil. Por que non? Porque non queda moi profesional. Bueno, no, queda moi profesional cando... Cando Da que? igual. Que vas dicir? Nada. Que vas dicir? Cando non sabe remexer unha pota. Cañotas. Sí. Iba a decir algo das miñas camisas, que o sei eu. Que Bueno. estou aquí. Que non se sabe onde acaba... Xa. Onde acaba o presentador e empeza a mesa. Vou repartir cartos, marcho con Xoanqui. Pero mira como ule. Ule moi ben, Ule moi ben, ademais co curry moi ben, Xoanqui Ameixeiras, hai que Epa, repartir cartiños. Moi ben. Temos que ir a Souto Maior. Vale. Parece che ben? Bo sitio. Veña, vamos alá. Hola, que tal? Boa tarde. Boa tarde. María, estás aí, non? Estou aquí, sí. Vale, moi ben.
Como está o tempo por Soutomaior? Porque aquí parece que imos morrer un día destes. Home, No, aquí está moi ben, aquí está moi ben. Ai, ves? Pero aí, fai sol. Está como en Vila García. É que é certo, hai que mirar. Galicia, sí. Joder, O sur... Aquí, Andamos con amañán, Sí. amañán un moito sol e todo. Ves? joder, madre mía. Que sí, home, que andamos querendo vuelos para... Pero estarme dicindo de verdade que había sol. Amañán, sí, aí polas 12 e pico, sí. Eu ali casi que me caio o ceo. Bueno, veña, por 50 euriños imos alá. Que dúas carnes utiliza Xoán Quemeixeiras nas súas lentellas de hoxe? Chourizo e carne da costilla. Moi ben, aí está, 50 euriños. Que marchan para María de Soutomaior. Moi ben, María. Pois María, un bico moi grande e que pases un feliz 2025, vale? Xa marchou. Se marchou. Sí, tía, Marchou. home, con sol que fai... Janús Carta dixo, "Boa sol". Ya está, boa sol. Bueno, pois veña. Pois nos, isto está xa listo, non? Esto está listo, quédame ahora O chup-chup. fer un chup-chup. Creo que o de Xulio tamén está listo, non, Sí, Xulio eu Mato? xa estou tamén. Estou Xa botando está. xa pan de allo. Pois imos co público da Voltas co Prato, imos con María Luz de Xermán. Vamos para. Veño para aquí, Non é moito, non é moito. Ai. Ai, Dios mío, como estás? que jovencito eres. Vale. Xa teño 32 anos, O tempo pasa para todo o mundo, Pasa para todo o mundo. A xente... Espera que han saludado. Estaban saludando, non sei a quen, os señores de aquí detrás. Estamos vendo aí as dúas receitas, a de Xulio e de Xoanqui. Era para a cámara, que non era As dúas para mí, teñen moi bo aspecto. Non sei se ti tes algunha dúbida aínda... De cal va a ser a mellor? Non sei. Non sabes. A mí supoño que me van gustar as dúas, pero bueno, máis Vas ter que escoller. seguro a de carne. Sí. Sí. Mais seguro de carne, dixetes. Sí. Que foi? Que foi? É do restaurante... Non, xa dixo que era Petróleo do bar Petróleo. Que estou no bar Petróleo. Moi ben, moi ben, moi ben. E no bar, dixetes que algunha vez facías lentellas, non? Algunha vez Todas as fixetes. semanas, todas as Pero semanas. facíales ti? No, Ou a cociñeira? eu non era a cociñeira. Xa, pero... Ahora a cociñeira é unha filla miña. Sí. E que tal se a máis dan? joven, a máis joven. Moi ben. Que tal se dan as lentellas? Moi ben. Sí. Ainda as tiña hoxe tamén. Con costela, sen costela? Hoxe que non sei con que eran, que non me deu tempo a mirar que me tiña que vir para aquí. Bueno, en 2 minutos chámote, vale, para probar. Moi ben. Espera. Queredes saudar a alguén, así... Veña, aí está. Para que quedes saudar a alguén, vale, a televisión, dixeron que saudaban. Veña, vamos con Xulio Mato, vamos para. A toda a xente de Xermán. Mira. Sabes que é isto? Este é o bocado de Deus. Eso Bocado de Xulio Mato. é unha virguería, Iso é unha virguería, Pan de allo con manteiga, fixo Xulio Mato, Home, claro, manteiga, allo e perexil. Mira que ben ule. As lentellas xa están listas. Sí. Tamén. As túas estiveron 1 hora, a de Xoán Quemeixeiras 40 minutos. Sí, pero bueno, se expón a remollo, non? Sí. Poñéndose a remollo, non? No, él non expuxo o remollo, Non, claro, a mí unha hora Debe da lle marca. xusto. É que hai que Igual probar se queima o pan, Unha hora xusto, no. Centino, No, que non se che queima o pan. non se queima, mira. Hola, que pan. Vale, deixa que se fa un pouco Que máis. super pan, Buah, isto é que, ves, ti és un histérico, No. Mira, Eu- aquí teño allo, trago que lle unha culler, teño un dente de allo moi picadiño, Sí. a piparra moi picadiña tamén, Picadísima, non se ve casi. Claro, un toquiño de aceite, un toquiño de aceite Pues veña. e un toquiño de vinagre, nada máis. E ahora E vamos iso a é botar. para... Isto é para, xa vas a ver ahora por qué. Mira, ahora vamos a botar un platiño de lentellas. Ajá. Ti non lle botas vinagre a lentellas? Ou non coñeces xente Eu que lle bota sí que vinagre? coñezo xente, pero non lle voto. Claro. Pero sí que coñezo Pois xente que lle bota hai moita vinagre. xente que lle bota. É certo, sí. Entón, desta maneira, o que vamos facer é... Botas yeso en vez do vinagre. Claro, o que vamos facer é... Temos aquí... Vale, lentellas, vale. O que facemos é... Esta emulsión que fixemos co allo e con todo, Ole. botamos un toquiño e vai dar unha gracia. É un toquiño Ole. picante da... Pois da- sabes da que che vamos dar nós. Un aplauso. Un aplauso para Xulio Mato, veña, un aplauso. Moi ben, ahora- moi ben, o rapaz. Ahora colocamos aí un poquinho de pan. Centino non che queima, No, xa está. Mire. Macho Xa está, con Xoán xa que está pagado, xa non está quero pagado. ver isto No, queimado. xa está Macho pagado. con Xoán que me sí. Eu estou xa empratando aquí. Que lle toco un anaquiño de chourizo, un chourizo... Estas son as miñas, Unhos brécolis, entendes? Estas son as miñas. Poñolle bastante...
Carne para que, para que pille, ¿no? Porque sabes que lle vai gustar, verdad? Claro. Tamén merece un aplauso e imos dar a Xoanqui Ameixeiras, que está con nós hoxe no Voltas co Prato da Televisión de Galicia. E voulle pedir a Mariluz que se levante e que veña a probar. Veña, Mariluz, pa aquí, pa aquí. Vamos, Mariluz. Mariluz, vamos. Meca. Si queres non probas, Ai, probo. Pero vente por aquí, Mariluz. Eu xa probaba do pote, que Ali ao fondo. Este é de Julio. Esta é a tua zona, estes son os de Xulio Mato, vale, as que non levan carne, para que te enteres. E a tostada tamén a teño que probar. Se queres, Eso sí. como que iras ti. Ai, eu Queres, probo, sí. claro que eu Como probo. queiras ti. Aí tes a de Xulio Mato, poden ir probando xa. Nós, mentras tanto, repartimos cartiños, 50 euros para os que estades e as que estades na casa. Como se chama a receita de lentellas de Xulio Mato? Lentellas viúvas. Como? Lentellas viúvas. Que se escoite. Lentellas viúvas. Moi ben. 664 4834 19 50 euros en xogo. A ver, a xente de Pontedeume é rapidísimo. Home, caro. Ves? Pontedeume, Merce, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Como estás? Ben, ben. A ver, en Pontedeume sí que chovía, é imposible que non chovera en Pontedeume. Buf, Ves? asusto. Ves? Vale. Entón, xa é consolo para min tamén, que en Garzúa en Santiago chovía, en Pontedeume tamén. Pero hai un río que canaliza. Buah. Eso é certo, Buah, iso é certo. está eu, aí. Veña, por 50 eurillos, como se chama a receita das lentellas de Xulio Mato? Lentellas viudas. Moi ben, aí está, os 50 euros que marchan para Pontedeume, para Merce. Merce, un bico moi grande e que pases un bo ano, vale? Igualmente. Veña, hasta loguiño. Chao. Pois imos alá. A ver, se ainda sigue probando, a Mariluz, Sí, Cuidado, está. teño que poñer o brócoli. A Mariluz prestaronlle. Un papa. Prestaronlle. Empapa o brécol, vamos alá. Mariluz, de Roupar, en Xermade. Despois de probar Do as dúas petróleo. receitas do Mar Petróleo, exactamente, que agora cociña a súa filla máis pequena, que fai unhas lentellas espectaculares. Pero quen gaña o a voltas co prato das lentellas? A mí estas. Xoanqui Ameixeiras! Aí está, Non é mentira, pero é modo de gañar, Verdade, Xoanqui tamén gaña. Bueno, señores, nós marchamos. Queden coa actualidade, coa hora galega. Vémonos mañán con máis receitas. Na voltas co prato na Televisión de Galicia. Chao! Hermanitos de la fe, métanse a las escrituras para que el diablo no lo engañe con el plato de fritura. Hermanitos de la fe, métanse a las escrituras para que el diablo no lo engañe con el plato de fritura. El plato de fritura.